O presidente da Deputación de Ourense, Luís Menor, protagonizaba hoxe unha nova sesión do Foro La Región, coa conferencia A Deputación de Ourense, unha administración con firme e decidida vocación municipalista. Menor comezaba a súa intervención reivindicando a plena vixencia das administracións provinciais. As deputacións seguen a manter os fins para os que foron creadas. Seguen a ser administracións de proximidade, o apoio máis firme e directo que temos os concellos, e sei de que falo, e tamén a ciudadanía. Fronte aqueles que pretenden debuxar as deputacións como unha reliquia do pasado, agás cando ven oportunidades de gobernalas, as institucións provinciais son as ferramentas máis necesarias para promover servicios e igualdade de oportunidades en cada recuncho do territorio. A súa función, o noso deber, é asegurar que un cidadán teña os mesmos servicios, viva onde viva, evitando que existan ourensáns de primeira e de segunda clase, só por vivir en áreas rurais que ocupan o 80% da provincia ou frente aos que nos que residen os 2/3 da población. Facendo un repaso polas liñas de acción da institución, Luís Menor destacaba o municipalismo como elemento común na súa folla de ruta. Esta é a razón por a creación e posta en funcionamento do Plan de Cooperación cos Concellos, o Cooperou. Creo que un cambio tan fundamental na relación e na financiación dos concellos xa xustificaría un mandato. O Plan Cooperou converteuse, dende a súa posta en marcha, hai 2 anos, na columna vertebral de cooperación entre a Deputación de Ourense e os concellos ourensáns. Co Plan Cooperou cumprimos o obxectivo que nos marcamos ao inicio do mandato, dar a todos os concellos da provincia, a capital que ten outro sistema de financiación, a estabilidade, a seguridade financiera que necesitan. Formación, emprego, termalismo, saúde, turismo, todos son ámbitos nos que traballa a Deputación de Ourense. O presidente remataba anunciando que 2026 será un ano importante para a provincia. Defender a Deputación de Ourense é defender o dereito da ciudadanía ourensá a vivir onde desexe, con mesmos dereitos que calquera habitante dunha gran cidade. Nunha provincia como Ourense, con 91 de 92 concellos con menos de 20.000 habitantes, unha forte dispersión xeográfica, un elevado índice de envellecemento e unha notable longevidade, a Deputación de Ourense é moito máis que unha administración, é unha auténtica rede de seguridade. Para as entidades municipais, fundamentalmente para os cidadáns, a única institución con capacidade técnica e humana para responder ás necesidades de cada concello.